O nome de Lalín é o que se chama un topónimo de posesor medieval. Deriva do nome dun propietario, un individuo chamado Lalino ou Lalinus, e a partir da forma latina Lalini, que quere dicir de Lalino, naceu o topónimo. Como este nome persoal Lalinus tivo un uso relativamente frecuente nos últimos séculos do primeiro milenio, é moi probable que os topónimos nacidos a partir dese nome teñan orixe tamén na mesma época. Hoxe, Lalín é un topónimo único no nomenclátor de Galicia, non existe outro lugar con ese nome. Hai outro Lalín en Portugal, non lonxe de Lamego, e no pasado houve outros Lalín galegos que acabaron tendo unha evolución fonética diverxente e deron como resultado Larín. Así, por exemplo, unha parroquia do concello coruñés de Arteixo, que hoxe é Larín, aparece na documentación medieval como Lalín, igual que o noso topónimo. É ben coñecido o historial de rexistros escritos máis antigos do nome de Lalín, porque se conserva a documentación relativa á fundación entre os últimos anos do século X e os primeiros anos do século XI dun mosteiro no lugar de Lalini baixo a advocación de San Martiño. Este mosteiro foi a orixe do que logo sería a parroquia de San Martiño de Lalín, que hoxe é Lalín de Riba. Ten interese dentro desta documentación máis antiga, relativa á fundación do mosteiro, que as persoas que o promoven, vinculadas coa nobreza local de Deza, se reclaman a si mesmas descendentes do rei Silo. É un dato que ten interese para poder explicarmos outro topónimo do concello, o nome da parroquia de Donsión. Así pois, o nome do concello de Lalín procede do nome deste antigo mosteiro, San Martiño de Lalín, que ven correspondendo á parroquia actual de Lalín de Arriba. O Lalín de hoxe, en realidade, é o resultado do desenvolvemento urbano dun dos lugares desa parroquia, o lugar chamado A Torre. É dicir, o antigo lugar da Torre pasou a chamarse Lalín e a antiga parroquia de Lalín pasou a chamarse agora Lalín de Arriba.